O director da Axencia de Turismo de Galicia e o alcalde de Rianxo asinaban esta mañá un convenio para a posta en valor da contorna do hórreo do Araño. Xosé Manuel Merelles desprazouse ata este ben patrimonial para oficializar o acordo que permitirá acondicionar os accesos e reordenar os espazos favorecendo a visita ao hórreo máis longo de Galicia. Do que se trata é de que a visita ao hórreo sexa mellorable, que esta xoia do século XVII, pois, bueno, os visitantes pois poidan ter unha contorna axeitada, que, bueno, a experiencia do turista e do visitante pois sexa o mellor posible. E para iso, pois, bueno, nos pusemos de acordo a Axencia e o Concello e bueno, desde o punto de vista da Axencia, entra dentro das súas funcións, pois, bueno, poñer en valor turístico o patrimonio e mellorar, pois, bueno, todas o que é a experiencia do visitante nesta contorna, pois, bueno, tan especial. Trátase do hórreo máis longo de Galicia e un ben patrimonial que temos que cuidar e que, desde logo, é un dos reclamos turísticos pois non son máis importantes de Rianxo, sino de toda a comarca e incluso de Galicia. O alcalde, Julián Bustelo, destacou a importancia desta actuación, posto que se trata dun atractivo turístico que congrega a miles de visitantes cada ano, encravado ademais nunha contorna patrimonial de gran valor. Se enmarca nun contexto patrimonial tamén digno de mencionar, non? A carón da igrexa parroquial, a carón da capela dos Milagres, que todos os agostos reúne aquí a milleiros de persoas. Aquí tamén ao noso carón temos un castro de Idade do Ferro, bueno, un entorno patrimonial, como dixo, que abarca distintas épocas da nosa historia e que ademais pues, ten esta monumentalidade, esta envergadura, non? Por tanto, isto fai que sexan moitas as persoas que ao longo, bueno, momentos particulares, como antes comentaba, pero ao longo do ano que visitan este entorno, que veñen a ver este hórreo e, por tanto, a través deste convenio, a través das accións que se van a levar a cabo no marco do convenio, pois imos permitir que o entorno estea moito máis preparado para acoller estas centos, miles de persoas que nos visitan todos os anos, que haxa sitios para aparcar cómodamente, para que os autobuses se acheguen cómodamente, que haxa tamén sitios onde ten unha perspectiva do hórreo máis axeitada para poder velo en toda a súa magnitude e, ademais, pois, que todo o tránsito hasta este punto pois, que este convenientemente señalizado. A intervención suporá un investimento de máis de 200.000 euros, dos que a Axencia Galega de Turismo asumirá o 65%.